Xa verás como o teu pai encanta. Sí, claro. Veña, quédate aí. José, estabas aquí? Vai, que eu guardo de sorpresa. Onde estabas metida? Fuiste a comprar unha cousa. Que cousa? Unha cousa. Pero que cousa me fostes comprar? Un sombreiro. Pero- De que tanto te gusta. Pero non tiñas que haber salido daqui, levo unha hora buscándote, nena. Pero estou ca miña cuidadora. Tiñas que haber quedado en París. Xa lle dixen a túa nai que non puiderías vir comigo. Sí, só son un estorbo, non sirvo para nada. José, José, espera, espera, José. A ver, Flor, encontraches a Carmen? Non atopei nada de nada. Dios mío, e que imos facer agora? Pois non sei, como xa me faga un milagro. Ai, Dios mío, como nos colla que me diga que se non vai ter o pelo. Xa tiño pouco, pero... Se isto vai para baixo, como non teñamos a Carmen ahora. Señor, xa atopei. Como? Xa tengo unha solución máis cerca do que pensamos. Están engañando, Que non, veña comigo. Vamos. Ai, Dios mío, que milagro, despois de que non hai. Prométoche que mañán vamos ti máis eu de picnic a un río que hai aquí abaixo que lle chaman Umia. Pareceche ben? Sí, encantaría. Moi ben. Veña. Oh. E agora vas a cantar, non? Bueno, na ducha un pouquiño. Na ducha. A letra aí desta sala. De Carmen, é fácil. Non é a de Torero, pero... Bueno, eu non sei. Señor Vicente! Diga, Tímala, pasa, señor Viduaigo. Sí, tiña aquí a señora Carmen. A Carmen? A miña Carmen? Non nos dábamos conta, pero estaba aquí. Ahora acabo de falar con ela, está súper preparada. Seguro non se lle dan unha broma das súas. Ahora vamos a proceder a facer o estreno da Carmen de verdade, Espero que sea verdadeira. Sí, vale, tranquila, Isto como se non houbera ninguén. Vale. Despois falamos de... Vamos, xéntese aquí. Ven, ves conmigo, José. Vamos a sentar. Moi ben.
nosa granxa